Castelao. O cadro no que estamos pintadas, a miña compañeira e máis eu, chamase Picariños e foi pintado polo médico Castelao. Sí, xa sabemos o que estáis a pensar. Como un médico pode pintar un cadro tan fermoso como este? O que pasa é que cando o noso pintor estaba facendo a carreira, deuse conta de que a súa gran afición era a pintura e a caricatura. O noso cadro foi pintado en Galicia, no período 1922-1929. Ao noso pintor encantáballe dibuixar escenas cotidiás, por iso estamos nos aquí. Somos dous nenos esperando os nosos pais á sombra dunha árbore. Estamos pintados en papel, de forma ahogada, unha das técnicas preferidas de pintar do noso creador. O noso cadro está exposto no Museo de Pontevedra, na sección de Castelao. Esperemos que os gustara o cadro, a nos facelo moitísimo. Adeu!